Bos días a todos, eu son Lucas e nada, quería contaros un pouco rapidamente a miña pequena experiencia co alemán e que, bueno, eu vivo en Alemanha, vivo en Augsburgo e en Múnich tamén. Eu estudio violín, eu son, bueno, serei algún día, espero, músico. Bueno, ter escollido alemán no instituto, ali no Xelmire Zum, consagrario foi unha das mellores decisións que tomei eu na miña vida. Porque, bueno, a partir de entonces empezou a idea de marchar para Alemanha e xa que xa sei falar un pouquiño, ao que aprendín ali, pois aproveito, que aquí tocase moi ben o violín e podo aprender moito. Así que, bueno, non só, por suposto, non só para os que sexades músicos que me estedes escoitando, sino en xeral aprender unha lingua é unha das cousas máis fermosas que hai e volveste unha persona super inteligente de repente. Así que nada, recomendovos a todos vos escoller alemán, con Sagrario e con Laureano, que son dos profes magníficos e de lo pasar de puta madre. Así que nada, eso, un biquiño, Halo, eu son Andrea e falovos desde Múnich, Alemania. Quero dicirvos que eu no seu momento collín alemán simplemente porque era algo diferente que se ofertaba no instituto e dixen, pois, por que non? Non tiña nin idea do clave que iba a ser esa decisión na miña vida, xa que pois, estou moi segura de que se non tivera cursado alemán no instituto, a día de hoxe non estaría aquí. Estou en cuarto de carreira de farmacia, facendo todo este curso en Alemania, na Universidade de Múnich, coas clases en alemán, e desde logo, cando tiña 12 anos, empecé nas clases de alemán, non me imaginaba en ningún momento verme nesta situación. Por circunstancias de optativas e outras cousiñas deixei no en cuarto da ESO, arrepentireime sempre de non ter continuado co alemán hasta segundo de bachillerato e conseguir un nivel un pouco máis alto no instituto, pero aínda así recomendo un montón que si vos apetece intentedes, aínda que sea un pouquiño, uns anos, cursar alemán. A min cambioume completamente a vida e creo que no futuro o podedes agradecer un montón. Así que viel Glück beim Deutsch lernen. Ola, eu son Sandra, fun alumna de alemán no Instituto Xelmire Zum, estudei alemán durante toda a ESO e todo o bachillerato, decidín escoller alemán sinceramente por irme un pouco de orixinal, non? Todo o mundo escolla francés e portugués e eu dixen, pois voume meter en alemán. Non me arrepinto para nada a miña escolla, de feito, ademais das clases que daban a ESO, apunteime por libre despois á escola de idiomas, polas tardes. Destacar sobre todo a maneira dos profesores de dar clase, o sea, o aprendizaxe super dinámico, un bo rollo na clase impresionante, dábanos as clases dunha forma super motivadora, había un ambiente moi agradable, sobre todo a maneira de transmitirnos o seu entusiasmo pola cultura alemana, eso encantábame. Cousas que destacar da asignatura de alemán, aparte de todo isto, das clases dinámicas e do bo rollo que había, a excursión a Berlín, impresionante, o sea, todo o mundo pensa que ao mellor falo da excursión porque é o típico de vas 8 días fora, non sei que, non sei canto, pero non vos imaginades a oportunidade tan grande que foi esa para poder practicar o idioma. O sea, ao final, ti na excursión, si, estás con profesores, pero hai certos momentos nos que che deixan como un tempo libre. Entón, ti nese tempo libre, se queres visitar algún sitio ou comunicarte de alguna maneira para conseguir algo, tens que facelo ti solo. Entón, é unha maneira moi boa de poder practicar o idioma e darte conta de que realmente sabes máis do que pensas, porque a min era o que me pasaba. Eu pensaba que non sabía, pero no momento no que tens que sobrevivir, daste conta de que realmente sí que podes salir adiante cas cousas básicas que sabes. Aparte deso, aprendemos moitísima riqueza cultural e histórica, visitamos un montón de sitios, e realmente cando te das conta de que aprender alemán ábreche moitísimas portas para comunicarte co resto da xente. Según a miña vida foi avanzando, eu fume dando conta de que tanto na miña trayectoria personal como académica o alemán íbame a abrir moitísimas portas, porque é un idioma de futuro. Espero convencervos para coller alemán, de verdad que é unha moi boa escolla, eu non me arrepinto para nada. Moitas gracias aos profesores polas experiencias vividas. Aparte deime conta de que o alemán non é só un idioma, sino que é un horizonte completamente cheo de oportunidades, así que vos animo a que os collades e que provedes. Adiós.
Hola chicos, yo soy Alicia, fui una alumna de alemán del Selmírez y os invito a que os apuntéis a estudiar alemán. Para mí fue una experiencia súper chula, no conocía para nada el idioma, las clases con los profes son muy guays y muy divertidas y aprender alemán me sirvió para irme a Alemania a estudiar mientras estaba en la carrera y después a trabajar también un año. Y bueno, conocer a mucha gente de allí, conocer su cultura y en definitiva pues vivir otras experiencias que sin el idioma no me daba la posibilidad. Así que nada, animaros.